Tras 6 anos impartindo cursos de formación, o delegado da Asociación Galega de Apicultura do Barbanza decidiu dar o salto á alta competición. Unha estrea por todo o alto, posto que o seu hidromel caseiro, elaborado a base de mel de castiñeiro e 8 especies aromáticas con especial presenza da canela, conseguiu convencer o xurado do concurso internacional portugués de hidromel. Ademais de acadar un ouro entre as máis de 500 catas realizadas, conseguiu facerse co bronce na final das finais, disputada únicamente entre os produtores que conseguiron previamente ouro na súa categoría. Nós aquí en Portugal mandamos unha hidromiel, neste caso fixémola con especies. A especie dominante leva 8 especies diferentes, a máis dominante é unha canela de Ceilán, e dá un sabor especial, un aroma especial, e a prova é que os jueces, date conta que veñen jueces de Polonia, de México, hai jueces de moitos países do mundo, son catas a cegas, vanse pasando, hai dous catadores e un juez por cada mesa, e iso vai pasando, pois como todas as catas a cegas, vanse pasando, primeiro filtrado, segundo, van pasando hasta que chegas a unha final, e aí conseguimos un ouro. Aínda que este foi ata o momento o seu mellor resultado, non é a primeira vez que Fernando participa en certames deste tipo. Concorreu o de España, celebrado en Mallorca, e a outra cita internacional celebrada en Polonia, na que outra variedade de hidromel, esta vez elaborada con cogomelos e fungos, conseguiu unha altísima puntuación. A Polonia mandamos unha hidromiel feita con setas e con hongos, que vou volver a mandala porque teño que ir a por ese ouro tamén, porque en ese caso me habían penalizado porque non entendía moi ben como era a operativa e había colocado nunha categoría que non lle correspondía exactamente, entón me penalizaron. A partir de 78 puntos hubiéramos tido acceso a medallas, quedámonos en 74. Hubiéramos tido esa categoría, se hubiéramos colocado correctamente, outra cousa falaría. Mentre segue a coleccionar éxitos e recoñecementos a nivel internacional, este apicultor pobrense traballa xa nun novo reto, a posta en marcha dunha fábrica de hidromel coa que pasaría de competir na categoría caseira á profesional. O proxecto que temos en marcha, compramos un local, entonces este local vamos a dedicar para a tienda a idea que temos é montar unha tienda de apicultura para vamos a facer catas, degustacións. A idea que temos é, digamos, seguir enseñando a xente, non? A xente no sector apícola ten pouco de conocimiento do que son os produtos apícolas, a calidad, saber degustar unhas mieles, saber tal. Entonces vamos a montar esa sala de catas, de degustacións, que a idea é facelo en plan turisto tamén, digamos, o enoturismo, neste caso sería mel turismo, vale? E aparte, pois, temos que montar unha sala blanca, que é unha sala con registro sanitario obligatoriamente, para a fabricación de hidromel. Temos a maquinaria, estamos en proceso. Eu creo que un aniño podemos facer algo interesante.